Final dunha persecución case de película. Garda Civil e Policía Local acudiron ao domicilio dese individuo alertados pola propia familia. Estaba desatado. Cando chegaron xa fuxiran. Primeiro asalto nunha rúa próxima. Tiña unha macheta na man de grandes dimensións, ca cual amenazaba aos agentes tanto lanzarlla como tratar de agredilos, polo cual hubo que reducilo inicialmente con arma de movilización electrónica, caendo ao suelo, pero ao moverse pois foi capaz de sacar os electrodos, se reincorporou, volveu a amenazar ca macheta. O segundo e definitivo na paralela á súa propia vivenda. Baixo dunha furgoneta agachado, se intentou tamén sacar polas boas, non hubo maneira, hubo que volver a dispararlle ca pistola electrónica. Que se viron locos para reducilo, que non podían con él. Sumouse a lea a familia. O detido é un home perigoso con 2 ordes de busca e captura ao lombo e un currículo que enche varias follas. Ten máis actuacións da policía contra el ca anos cumpridos. Xa temos máis de 69 actuacións con el, intentos de agresión a policías, delitos contra a seguridade vial, drogas, peleas. Empezou a lanzar flechas a policía desde a ventana do seu domicilio, machetas, barras de ferro. O individuo xa está en prisión, pero en Arteixo dan por feito que non tardarán en volver cruzarse con el.